Boas noites. A xuíza Estela San José pecha o caso Campeón con 13 acusados. Entre eles o principal protagonista, Jorge Dorribo, 3 empresarios e 3 cargos do IGAPE. Así o publica hoxe El Progreso. A xuíza Estela San José dá por pechada a investigación da Operación Campeón. Os principais acusados son Jorge Dorribo e o seu socio Arsenio Méndez, pero o listado, segundo publica hoxe El Progreso, inclúe a 13 persoas, entre as que hai 3 empresarios, 4 empregados do desaparecido Laboratorios Nupel, 3 altos directivos do IGAPE e un exdeputado do Partido Popular. O escrito foi remitido ao fiscal para a solicitude de apertura de xuízo oral. Nestas 13 persoas se centran hoxe as pesquisas centradas na compra de maquinaria para Nupel a través dun crédito do IGAPE ao que se accedeu con procedementos supostamente ilegais. Os investigadores cren que Dorribo inflou o prezo da compra da maquinaria falsificando facturas, mentres os trámites eran tutorizados por parte dos cargos do IGAPE. Para isto serviríanse da influenza do deputado popular Pablo Cobián cos directivos do IGAPE. Estes que supostamente participaron na tramitación fraudulenta do crédito a Nupel son o exdirector xeral do IGAPE, Joaquín Varela, o ex-subdirector de Información Especializada Carlos Silva e a directora da área de financiación Cristina Quintela. A xuíza atribúelle a Dorribo ata 11 delitos, entre eles cohecho, tráfico de influencias ou falsidade. Hoxe a defensa de Pablo Cobián defendeu o seu cliente e dixo que os indicios que deron lugar ao arranque desta instrucción non foron corroborados a través doutras probas. Ante esta noticia, hoxe o secretario xeral dos socialistas galegos, José Ramón Gómez Besteiro, dixo que o presidente da Xunta debe dar explicacións pola implicación de 3 cargos do IGAPE nesta causa. Ao marxen das cuestións políticas e dos políticos e de outras persoas que non son políticas que aparecen nese peche de instrucción, pois agora hai 3 cargos do Instituto Galego de IGAPE, de promoción económica. Por tanto, algunha explicación habrá que dar xa neste momento sobre a trascendencia administrativa e política desa área. Insisto, nestes momentos que vivimos, o non dar información non é unha solución, porque todo se acaba sabendo, e en segundo lugar porque creo que ese é o paso que ten que dar a Administración. Si se pecha esa instrucción con un número importante de persoas implicadas e donde parece que, dunha forma clara, que xa hai 3 persoas que ostentaban responsabilidade política administrativa nun instituto público, hai que dar explicacións, evidentemente, a iso hai que facelo, por tanto, creo que con máximo respecto á acción da Xusticia, pero xa estamos nunha fase na que se peche esa instrucción e, por tanto, o presidente da Xunta, a Xunta de Galicia, ten que dar explicacións de que trascendencia administrativa e política ten que sexan encausadas esas persoas. A policía vixía a saída do Colexio San José para evitar liortas entre rapaces deste centro e do San Xillao. As diferenzas comezaron o pasado mércores, día de folga estudantil, e foron a máis ata o punto de que se retaron nas redes sociais. A policía vixía dende a semana pasada o Colexio San José de Lugo, situado na Rúa Santiago, por mor das ameazas recibidas por parte dun grupo duns 5 rapaces deste centro, por parte doutros mozos do IES San Xillao. O xerme do problema foi un incidente que tivo lugar o pasado mércores, día da folga estudantil, feito polo que xa declararon en dependencias policiais 2 rapaces. Segundo informa o xornal El Progreso, os rapaces ameazados teñen arredor de 16 anos de idade e os que os ameazaron poden ser da mesma ou algo máis maiores. Os feitos tiveron lugar o día da folga, que secundaron varios institutos, entre eles o San Xillao, pero non o San José. Por iso, un grupo de estudantes do primeiro centro entrou no segundo sen que se decataran en conserxería. Subiron ata a 3ª planta, entraron nunha aula e causaron desperfectos nas portas, polo que se escoitaba un gran rebumbio. Un grupo de estudantes do San José recriminou a actitude dos vándalos e avisou aos profesores, que de inmediato expulsaron do centro os intrusos.
Por este motivo, agardaron na porta que saíran e enfrontáronse a eles con violencia. Curiosamente, a peor parte foi para un dos rapaces do Xanxillao, que recibiu un golpe na faciana cando suxeitaba a outro mozo. Por esta liorta, os dous rapaces foron chamados a declarar pola policía e, polo momento, segundo fontes policiais, hai denuncias cruzadas entre os dous mozos. Pero o enfrontamento non quedou aí. As ameazas pasaron ás redes sociais e a policía detectou que os dous grupos de rapaces querían citarse para resolver a golpes as diferenzas. Por este motivo, a policía tomou cartas no asunto e comezou a vixiar a saída do Colexio San José e deu certas recomendacións aos estudantes. De todos os xeitos, semella que a tensión foi a menos e que nos últimos días todo está máis tranquilo. A Deputación de Lugo acordou hoxe en pleno exixir ao Goberno a modificación do decreto do paquete lácteo e instar ao Ministerio de Agricultura a desenvolver un plan coas comunidades autónomas que armonice a xestión da cota láctea. O deputado socialista Álvaro Santos queixouse da ausencia dun marco de negociación entre produtor e industria. O nacionalista Mario Outeiro criticou a ausencia de acción política da Xunta e do Estado en prol do sector primario galego e foi especialmente crítico coa xestión do exministro Cañete e da desaparecida cooperativa Alimentos Lácteos. O PP abstívose na votación desta moción que contou cos votos a favor de PSOE e BNG. Elena Candia explicou a abstención en que o seu partido traballa para fortalecer o sector primario, pero explicitou a súa disconformidade con varios puntos da emenda dos socialistas. A futura liberalización do sistema súmanse outros factores que dificultan saber como vai responder o mercado. Os contratos do denominado paquete lácteo non teñen duración obrigatoria e os produtores temen que se van a asinar só ata o 31 de marzo, non garantindo a obrigatoriedade de recollida nin prezo fixado no sistema de libre mercado puro. É aí onde deberían estar os gobernos competentes dando seguridade e establecendo mecanismos que proporcionen garantías e escenarios claros sobre os que actuar os produtores. Por outro lado, a supertaxa penaliza os gandeiros que produzan máis leite do que poden comercializar por cota. Dende abril de 2014, a produción leiteira disparouse e o Goberno manifestouse o seu temor a que en España se producise máis leite da cota que ten asignada. Estima o Goberno que a multa por exceso para España podería supoñer 75 millóns de euros, dos que 37 corresponderían a Galicia e máis de 15 á provincia de Lugo. A multa por exceso de produción sería de 27 céntimos por litro que se supere a cuota, estimándose que podería chegar a multa por explotación a unha media de 4.000 euros. Un abandono do noso sector primario que vén de vello, xa que o Goberno do Estado sempre preferiu loitar pola horta do Mediterráneo ou polas oliveiras do sur que pola gandaría galega. Un claro exemplo delo foi o señor Cañete, que como premio á súa magnífica xestión no Ministerio de Agricultura foi destinado como comisario de Enerxía e Cambio Climático. Agardo, por certo, que neste último punto teña máis acerto e teña máis criterio que o primo de Rajoy. O señor Miguel Arias Cañete, que presenta como folla de servizos a súa negociación en contra do sector agrogandeiro galego, ao que fixo perder 300 millóns de euros para o desenvolvemento rural. Outra das grandes apostas polo sector lácteo por parte do Partido Popular, dende que chegou á Xunta de Galiza no ano 2009, foi Alimentos Lácteos, un gran fracaso que deixou unha chea de mortos polas cunetas. É dicir, 1.000 gandeiros de toda Galiza afectados por impagos, unha cooperativa de referencia na Tarrachá con Bogancobre en concurso de acreedores, 9 millóns de euros de débedas, 7 millóns de euros que puxemos todas e todos os galegos a través de Xes Galiza, un longo etcétera. Temos que decir que estamos a favor de que se modifique o decreto que desenvolve o paquete lácteo para que regule realmente as relacións contractuais. É dicir, o que vostedes expoñen no punto 1 goza do noso voto favorable e o noso apoio. Tamén, por suposto, do punto 3, en donde se solicita que a duración mínima dos contratos sexa dun ano e que se garanta a recollida de todo o leite producido nesta campaña.
Eses dous aspectos desta proposta teñen o noso apoio indiscutible. En clave municipal, hoxe o Bloque Nacionalista Galego pediulle ao edil de Infraestructuras, Manuel Chaín, que renuncie ao seu salario porque coa súa desidia está desatendendo unha das concellerías máis importantes e está facéndolle perder cartos a Lugo. A voceira nacionalista, Paz Abraira, dixo que todas as respostas do concelleiro fan sempre referencia aos técnicos sen que el asuma ningunha iniciativa nin responsabilidade. Os nacionalistas presentaron diversas preguntas relacionadas coa ponte sobre o río Mera, as obras de Fontiñas e da fonte de Lamas, para as que, segundo o BNG, Chaín non tivo respostas claras. Facemos unha pequena pausa, pero voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deixámonos agora coa exposición sobre o centenario da posta en servizo do teléfono en Lugo, que se pode ver no Museo Provincial. Boas noites. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco, e polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño. Malas noticias para o Azcar. A empresa de transportes deixa de patrocinar o equipo. Así o comunicou hoxe a través dun comunicado o propio club, no que explica que a partir do 1 de novembro volverá á súa denominación Prone Lugo. Este mesmo venres, 31 de outubro, Transportes Azcar e o Prone porán fin a unha relación de 12 anos. Así o anunciou esta mañá o propio club a través dun comunicado aos medios de comunicación. Nesa nota agradecen o apoio prestado polo sponsor e indican que dende o mesmo sábado 1 de novembro recuperarán a denominación de Prone Lugo.
Aínda non trascenderon os motivos desta separación, pero todo fai indicar que nos últimos tempos a relación entre o club e a empresa de transportes foise deteriorando. A gota que colmou o vaso foi a decisión do club de renunciar a participar na Copa do Rei, decisión que se traduciu na perda do encontro ante o Las Cuevecitas, unha multa económica de 3.000 euros e a imposibilidade de participar nesa competición a vindeira temporada. Dende a xunta directiva do Prone quixeron transmitir unha mensaxe de tranquilidade aos afeccionados e aseguraron que esta desvinculación non afectará a continuidade do proxecto. A mala situación institucional hai que engadir a deportiva. O Azcar Lugo encara agora e como pecha cancelas da Liga o tramo máis complicado do calendario. A situación do Azcar Lugo non convida ao optimismo. Os de Javier Alves son o pechacancelas da Liga con 7 derrotas en 7 encontros, o que deixa un panorama desolador a un equipo que aínda ten que enfrontarse aos 3 cocos da Liga, como son o Inter, o Pozo e o Barcelona. Precisamente as dúas próximas citas para os lucenses serán Inter e Barcelona. Está claro que nestes 2 encontros os de Alves non teñen nada que perder e moito que gañar, pero se aplicamos a lógica, todo apunta a que o Azcar chegará á 10ª xornada con 9 derrotas no peto e un derbi lucense a vida ou morte en Vista Alegre. A isto hai que engadir que os de Alves xa se enfrontaron a moitos equipos da súa liga, como son o Levante, o Uruguai Tenerife ou o Jumilla, encontros disputados no Municipal e que remataron con derrota. Unha situación moi difícil, como recoñeceu o propio técnico tras a derrota do venres ante o Jumilla, o que obriga a comezar a sumar xa e de 3 en 3 se o Azcar non quere chegar ao remate da primeira volta coa salvación case imposible. A lesión de Álex López é un novo contratempo para Lisardo Gómez. O técnico lucense amósase resignado pola mala sorte que ten o seu equipo e só agarda que o resto de xogadores den un paso adiante para suplir a baixa do escolta e de Van Wick. Bueno, mala suerte, estas sí que son de mala suerte, ¿no? Otras podrían ser de carga de trabajo, pero mala planificación, pero estas son de roturas, con lo cual, bueno, son importantes, pero tenemos que afrontarlas como vienen, ¿no? Ahora, si con la baja de Kevin pedíamos un paso adelante, pues ahora tendremos que pedir 2 con la de Alex y bueno, pues, trabajar mejor, estar mucho más concentrados y obviamente pues nosotros no tenemos solución para eso y solo con trabajo y lamentarnos obviamente tampoco nos va a servir de nada. Que todos son importantes y más en este Brogan, ¿no? De este año. Creo que pues Alex obviamente tiene su rol, su importancia a nivel ofensivo, también mucho a nivel defensivo. Era jugador, pues el típico jugador que nos tapaba muchos agujeros, ¿no? Hacía el 2, defendía los 3, si hacía falta que jugara de base, con lo cual nuestro jugador más polivalente, pues si cabe es una baja más importante. Pero bueno, como dije antes, lamentarnos no nos va a valer de nada, tenemos que buscar ideas, soluciones y nada, y ante los contratiempos, pues como dije antes, dar un paso adelante y multiplicarnos todos un poco. Obviamente Brandon ya había dicho que estaba contento con su trabajo al 3, habrá que pues que refrescarle un poco la memoria y Tambulis, pues bueno, yo creo que si ya antes tenía que dar un paso adelante, pues ahora obviamente aún más, está claro. Yo no sé aún cómo va a ser el alcance de la lesión, cuánto tiempo va a estar de baja, pero bueno, creo que no hay mal que por bien no venga, ¿no? Que a lo mejor pues esto puede servir a que jugadores pues que a lo mejor no estaban, no digo trabajando porque todo el equipo está trabajando muy duro y al 100%, y de eso sí que estoy francamente contento, pero sí a nivel de acierto, rendimiento, pues a lo mejor tengan esa confianza para que ahora empiezan a salir las cosas y eso pueda sumar para el equipo en un futuro. Quique Setién e Carlos Pita estiveron entre os candidatos dos premios da Liga de Fútbol Profesional. Ningún acadou o galardón, pero a nominación xa é un recoñecemento ao traballo de todo o club. Quique Setién e Carlos Pita recibiron onte un merecido recoñecemento á campaña realizada a temporada pasada. Durante o transcurso dos premios da Liga de Fútbol Profesional, que se celebrou onte en Madrid, ambos optaron a recibir a distinción a mellor centrocampista de segunda no caso de Pita e a mellor adestrador no caso de Setién. No que se refire ao centrocampista coruñés, pelexaba con Juan Domínguez do Deportivo e con Sergi Samper do Barcelona B. Finalmente o galardón foi para o xogador blanquiazul.
No caso do técnico cántabro, pelexaba con Garitano do Eibar e con Fernando Vázquez do Deportivo, e o premio foi para o técnico que levou o Eibar por primeira vez na súa historia ata a máxima categoría do fútbol nacional. Pero máis aló dos recoñecementos individuais, a nominación de ambos é un recoñecemento ao traballo de todo o club. O conxunto lucense demostra co paso das temporadas que soupo medrar dentro dos seus límites, sen sobrepasarse ningún centímetro do camiño marcado, o que amosa a todo o fútbol nacional, que se pode medrar facendo as cousas con cabeza e sen endebedarse ata límites inimaginables. Isto foi todo pola nosa parte, pero poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo elprogresogaliciae.com. Que teñan moi boa noite, vémonos mañá. A xente que quero, recoméndolles Galicia. Praias hai moitas, pero como estas... Porque para ver grandes paisaxes non fai falta facer longas viaxes. Polo marisco. E polas patacas e o pan que aquí saben a marisco. Se che gusta o verde, onde mellor? As túas vacacións polo bo camiño. Galicia, o bo camiño.